O Concello de Pontevedra rehabilitará esta casa consistorial. A reforma realizarase en diferentes fases e a primeira centrarase no primeiro andar. Aquí recuperarase este salón de plenos, un espazo que acollerá tamén as diferentes bodas e cerimonias civís que agora se celebran no Pazo de Mugartegui. Ademais, nesta primeira planta destinarase un espazo ás visitas e recepcións oficiais e crearase tamén unha sala para acoller comisións informativas. A continuación do Salón de Plenos viría esta sala de comisións que estaría xa deseñada con medidas COVID, é dicir, tería que ser o suficientemente ampla para que collesen 15 persoas garantindo os espazos de seguridade. Un dos principais problemas que presenta este edificio é a accesibilidade. Por iso, ademais de deixar claras as dúas entradas principais, no proxecto incluirase tamén a instalación dun ascensor. Hai dúas posibilidades. Primeiro, poñelo na entrada principal pola Praza de España, que non parece demasiado factible porque daría directamente onde pensamos que vai o Salón de Plenos. A posibilidade que colle máis forza é situala na rúa Alóndiga, pero incluso se falaba da posibilidade de intervir no espazo público exterior para garantir a accesibilidade. A segunda fase da reforma centrarase na planta baixa e no semisoto. O obxectivo do Concello é que este último andar poda acoller nun futuro diferentes actos culturais. A planta baixa, aínda que conserve o seu uso e non cambie incluso na distribución dos propios servizos, sí que vamos a ter que facer pequenas modificacións. Pensamos que nun futuro este semisoto debe ser empregado ou queremos que sexa empregado para albergar dependencias de carácter sociocultural, é dicir, que sexa un centro sociocultural máis da cidade. O Concello convidou a 5 estudos de arquitectura a presentar o anteproxecto para rehabilitar este edificio. A intención do Goberno local é seleccionar o deseño definitivo no mes de xaneiro. Empezamos a sacar o proxecto, que é parte fundamental, e eu creo que máis cedo que tarde teremos novas e teremos esa previsión orzamentaria.